¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a espacio abierto aquí en Televisión Ferrol. Continuamos con eh, nuestra, digamos, nuestra eh, pues, eh, serie de entrevistas a los diferentes candidatos y candidatas al Congreso y también al Senado en las próximas, tras las próximas elecciones generales que serán el 20 de noviembre. Hoy eh, tenemos la suerte de contar con la candidata al Senado por Izquierda Unida en la provincia de La Coruña, Sari Alabau. Muy buenas tardes, señora Alabau. ¿Qué tal? Hola, buenas tardes. Bueno, el lema de Izquierda Unida en estas elecciones es Revélate, ¿no? una palabra, digamos, eh, directa que quiere decir pues muchas cosas, ¿no? Me imagino. Cuál é o significado deste lema? Ben, pois pues, eh, ese significado xustamente é que nos apelamos a ese voto rebelde que non está de acordo coa política que que se está a, a facer nestes momentos, na política totalmente neoliberal, é dicir baseada en os dictámenes dos poderes financieros, é realmente non pensada para para as persoas, non é unha economía pensada para as persoas, non pensada para unha minoría. Entón uh -huh. nos apelamos a ese voto rebelde, a ese voto que está en desacordo con esta situación que pensamos que é a maioría da cidadanía e, por tanto, é eh, que en estos momentos Izquierda Unida es realmente a que podría. Eh, cambiar, porque a única mm, forza política que realmente está facendo os plantexamentos e unhas políticas eh, e unhas propostas de esquerda que realmente farían posible ese cambio, que evidentemente é un cambio mm, complexo, difícil, pero temos que ir aunando forzas, porque que senón, se ao final nos rendimos eh, todos, eh, como realmente na última etapa fixa a sociedemocracia, que rendirse totalmente as, aos presupostos que plantexan os poderes financieros, pois pues, entonces nunca, nunca seremos capaces de, de cambiar as cousas. ¿Cuáles creen que han sido las causas que que nos han llevado a a esta crisis, no en la que nos encontramos ahora. Bueno, esta crisis verdadeiramente unha crisis que non la a, a fixemos ni na na plantexamos, nin ni somos responsables a melloría dos cidadáns, unha unha crisis que realmente eu non digo voluntaria, pero en moitas en ocasións está claro que que el resultado de la crisis está favoreciendo a una minoría que fue a que provocó esa crisis, porque realmente sabemos que la concentración de riqueza cada vez está más concentrada en pocas manos, o sea que realmente los mismos que provocan la crisis están aprovechándose de ella, porque son los que dictaminan eh, pues, las primas de riesgo, los que dictaminan eh, realmente... Eh, bueno, pues, eh, eh, o valor destas economías que, es decir, que están dictaminando, pero son todo é eh, dicir, os, os, mesmos que están ao dictamen dos mesmos, entonces naturalmente o que din, é eh, o que favorece aos seus intereses, e non o que favorece en absoluto os intereses da maioría eh, entón, claro, as valoracións que se fan por estas agencias que eh, non son en absoluto independentes e que non son as agentes que son a voz do seu amo entón, naturalmente, pues, din eh, o que lles interesa a esa, a esa minoría financiera que é a que está realmente eh, pues, digamos dirixindo, dirixindo e que non é elixida por ninguén eh, por suposto, entonces está dirixindo o cal tamén pon en entredito a propia democracia ¿no? porque se si realmente dirixe eh, o mundo xa non digo o mundo o dirixe unha minoría que non é elixida por ninguén entón quere dicir que algo estamos facendo mal, tenemos que cambiar os presupostos Por tanto, creo que las entidades financieras eh son eh unha parte culpable desta de situación. Eh total, absolutamente, eu penso que total e absolutamente que realmente eh, o grandes mentes económicas pensantes eh ultraliberais eh non vaticinaron isto porque estaban poñéndose coas burbullas e con unha serie de de problemáticas estaban poñéndose as botas. Teo, eh, falando eh, sí. claramente e, e naturalmente están e agora mesmo continúan que estes intereses desorbitados que algúns países teñen que para a, a súa deuda soberana e demais fai imposible que ese país poida avanzar pero de, ao mesmo tempo naturalmente está alguén beneficiándose enormemente desas de desas políticas financeiras que están a facer é decir lógicamente todo eso repercute sempre no mesmo é que realmente hai estudos estadísticos que o din claramente que mh, que da crisis, ou seja, o tempo que leamos en crisis, é dicir, ainda os, digamos, as, os, os grandes, os grandes especuladores uh -huh. aumentaron a súa riqueza e concentrouse ainda en menos mans. É unha realidade. E a maioría, naturalmente, estamos pagando as consecuencias pois, con recortes de todo tipo. Uhum. A redes da crisis surgía hace unos meses eh, un movimiento social eh, denominado 15M, aquí en Ferrol tenía su importancia también. ¿Qué fuerza cree que que está teniendo este movimiento y cómo cree que evolucionará no en el futuro? Eu, eu teño moitas esperanzas nesse movimento porque eu mmm, como <laughs> vos sabedes e xa se ve, uhum. es unha persona xa maior que deu moitos anos, eh realmente eh toda a miña vida diría preocupada por todos os problemas sociais e políticos do noso país, e de feito eu me incorporei á loita política, pois, pues, ainda mmm na dictadura, ou seja, que a ti te queda tan longe que ti non o conociches, e, eh, eh, bueno, é moitísima xente como a ti, non? Entón, quero dicir que tamén naquel momento, e sin querer facer un paralelismo, porque son sociedades distintas sí. e non teñen nada que ver a unha coa outra, pero quero dicir que tamén naquel momento, o que teñamos en fronte, en unhas características distintas, porque era en España unha dictadura, parecía que era imposible, que era inamovible, e foi posible gracias ao movimento e que realmente cando se iniciou que non foi o meu caso, que eu xa o collín porque naturalmente o, pues, son unha xe xeración, pero non son da xeración da guerra, pero quero dicir que nos primeiros anos despois de... nos primeiros anos da ditadura, a loita contra a ditadura era dificilísima e durísima. En cambio, posteriormente, pois pues, eh, se foi engrosando, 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 eu eh, entrei na universidade, nos anos de da universidade, que a universidade se rebelou contra a situación. Pois hoxe tamén, penso que esos movimentos de rebelión dos xóvenes, é naturalmente o futuro, e que realmente por aí teñen que ir aos eh, os presupostos. É dicir, os xóvenes vades desconseguir, e co voso esforzo e co voso traballo a sociedade que queredes e realmente se non facedes nada para que a sociedade non cambie nada vai cambiar logo penso que eses movimentos son moi esperanzadores e eh, eh, o que a mí me parece que xa van eh, collendo forza e collendo bríos pero penso que ten que, que buscar as estructuras adecuadas para facerse sentir nos sitios que ten que facer sentir porque evidentemente se si é un movimento de rebelión pero que queda neso e que realmente non se traduce nas institucións e non teñen voz nos sitios nos poderes e nos, nos puntos de decisión, pois pues naturalmente vai diluirse. Logo, eu teño moitas esperanzas, penso que o futuro vai por aí, por esa rebelión eh, da xente nova, pero que eh, naturalmente ten que canalizar esa inquietude, esa rebelión, esa indignación, ten que canalizarse en, En realmente en, en propuestas políticas que se traten de elevar adelante. Uh -huh. Bueno, usted es candidato a ocupar el Senado en los próximos años. ¿Qué importancia concede actualmente a esta Cámara y qué importancia cree que va a tener en el futuro? ¿no? ¿Cree bueno, que tiene la suficiente eu, fuerza? Eu, eu, nos Scott Unida, entendemos que el Senado es una, una Cámara que no tiene ningún sentido, digamos, a, uh -huh. a nivel eh, práctico ni eficaz. Eixa, o sea, a su composición, o sea, a su formación, uh -huh. eh, si con estos diputados, a las fuerzas minoritarias, dificultades para acceder, porque a lei electoral nos penaliza claramente uh -huh. ao Senado, que por maiorías hai é máis complexo, é dicir, que tamén a elección digamos, é democrática, por suposto, pero democrática, eh, pois pues, eh, con unhas restriccions que realmente dificulta que moitas voces se poden escoitar. Por outra banda, é unha cámara que ten eh, Se pensaba como una, con una función territorial que, como nos pensamos que tenía que ser, es que realmente no está cumpliendo esa función. O sea, ya en estos momentos realmente nos intentaríamos, naturalmente, desde dentro y de desde fuera, presionar para que eso realmente sea una cámara con funciones, y si no, que desaparecer. O sea, ya no tendría sentido eh, que una, una de, un Senado como o actual, que realmente é prácticamente pois, un elemento non sei se decorativo ou non sei, pero que realmente os presupostos, os gastos, que realmente non son acordes co, co o, papel que desempeña. Por tanto, eh, o, o normal eh, de nosa banda que somos moi críticos con esta cámara alta pois naturalmente o que imos facer con todas as nosas forzas é se si realmente a sociedade eh, secunda as nosas propostas eh, temos unha representación importante vamos a loitar para que realmente eso se, se, se cambie e realmente teña unha función real, específica e que pues, vertebre todo, todo o territorio eh, que compón o Estado español que realmente son moitos territorios e que realmente se xa unha voz de que para realmente para eh, unir esfuerzos para realmente llegar a conclusiones, pero no ne, eso en este momento. Mm -hmm. Hablaba hace unos minutos de esa dificultad, incluso en el Congreso de los Diputados de los, para los pequeños partidos, para hacerse oír. ¿Cree que en este momento, digamos, eh, está existiendo un bipartidismo excesivo? En, eh, de Total y por... absolutamente. Yo pienso que es una realidad eh, que, eh, que realmente, mm, bueno, eh, estamos viendo por... as propostas ou non propostas ou eh, a política económica realmente é a mesma, porque a socialdemocracia que gobernou nestas últimas, na, nesta última etapa realmente eh, renegou dos seus principios, renegou dos seus principios porque non nos fixo valer eh, ante as dificultades, eh, pues, bueno, se entregou, é dicir, ao final... Eh, está o dictado los poderes económicos, eh, realmente va a hacer esa política ultraliberal levada a extremos, o sea, o cal quiere decir que va a ser el mismo tipo de política um, económica, o cal, naturalmente, una política contra la mayoría de las sociedades, eso es una realidad. Eh. Hablamos ahora de las propuestas de Izquierda Unida, empecemos por, yo creo que una de las mayores preocupaciones de los ciudadanos ahora mismo, que es el desempleo, ¿qué pro se propone desde Izquierda Unida para luchar contra el paro? Mira, desde Esquerda Unida eh, temos unhas propostas económicas que son bastante longas, pero quero dicir dúas ou tres cousas. Facemos mira, unhas propostas de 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 emprego, uh -huh. es decir, para realmente dar un salto cualitativo na cuestión pola desesperación que hai xa en moitísima xente por a falta de traballo, pero que esas políticas automáticamente as avalamos e as cuantificamos en cartos. E hai que dicir que eh, nos plantexamos a creación de postos de traballo e o mesmo te facen unhas propostas de onde sacar os cartos e que realmente tamén hai que ter en conta que por cada mil euros que se invirtan en, en postos de traballo esos mil euros non son mil euros gastados, porque eses mil euros reverten no Estado uh -huh. en forma de, de, naturalmente, esas persoas que están traballando van cotizar a Seguridade Social eh, van a pagar impostos, naturalmente, e naturalmente non son os mil euros que costou declarar ese posto de traballo. Non? Eh, por tanto, eso xa é, é, é falso. Non, non é 1.000 euros eh, eh, que se perden, sino que son 1.000 euros que unha porcentaxe moi elevada reverte no Estado, e reverte en riqueza, e reverte en tal. E, eh, bueno, pois pues é es posto de traballo, eh, empezando por somos defensores eh, naturalmente dos servicios públicos de calidade porque realmente o, o empleo precario o empleo en, unas, en, situación difícil que tamén aquí quero facer unha paréntese porque mm, como muller que son e eh, como ben sabedes moi vinculada a, sempre a, a, a defensa dos, dos dereitos das mulleres pois eh, hai moitos sectores feminizados que están moi precarizados eh? Pois, eh, poñamos eh, a porcentaxe pequena que hai da aplicación da lei de dependencia que están levando adiante moitas eh, mulleres eh, realmente están nuns empleos precarios nuns empleos de mala calidade porque mm, realmente é así entón nos pensamos que dende os poderes públicos ten que crearse ese empleo realmente de calidade que vai revertir en crear riqueza e que naturalmente eh, pois, evidentemente, un sector da sociedade tamén este en, o se xa atendido, porque é verdade que nos, en concreto en Galicia, en todo o Estado español, pero en Galicia en particular, que temos unha poboación moi embellecida, pois pues realmente está eh, en unha situación de precariedade en moitos casos eh, absoluta. Eh, pensamos que todos esos servicios van a dar emprego, eh, ese emprego eh, vaise, por unha parte a... Bueno, a a costear pois pues, facendo unha política fiscal moito máis axeitada, por unha banda, por outra banda, eh tratando de sacar economía sumerxida que hai, que realmente esa economía é unha economía negro que están poñéndose as botas alguén e a persoa o mellor o que está a, actuando é a que menos eh e lógicamente está en precariedade total sin estar cotizando que que, que realmente o futuro se lle pues, moi negro tamén, ou sea que realmente esa sería una, un aspecto importante de da creación de emprego. Eh despois tamén eh a nosa comarca en concreto, pois nos xa nos presupostos xerais que están agora a desenvolver, Es decir, o 2011, sí. nos no ano pasado hai aproximadamente un ano Esquerda Unida a través das propostas que Esquerda Unida de Ferrol fixo, a través do noso parlamentario no Parlamento de Madrid, se plantexou unha enmenda aos presupostos xerais do Estado sobre o dique flotante que tanto se está a falar agora e que todos estamos de acordo, pois isto hai un ano exactamente, máis ou menos cando estaban discutindo os presupostos xerais do Estado, Esquerda Unida o plantexou como unha eh, enmenda aos sí. presupostos e foi votada en contra por parte do PP e do PSOE e non se non, non se incluiu, claro, evidentemente esa emenda non sei. Uh -huh. Estaba totalmente cuantificada, valorada, que era eh a do dique flotante e da cubrición do dique, os dous aspectos que nós como comarca pensábamos que era moi importante. Ao mesmo tempo que tamén pensamos e eh, creemos que dende hai moitos anos esta comarca foi por parte dos poderes do estado totalmente eh despreciada eh, e infravalorada porque dende a reconversión naval estamos falando da necesidade de diversificación da nosa industria, esa diversificación nunca se fixo en serio, bueno, ni en serio ni en broma, é dicir, non se fixo nunca nada dende, dende de os, os, os poderes públicos para realmente reactivar esta comarca, e claro, esta comarca foi eh, esmorecendo pois, pouco a pouco, pois justamente por todas as políticas que foron sempre recitivas de, de, de reconversión, de non sei que, de prohibicións, e de, e, e por outra banda, nunca de implementar outro tipo de, de de industria